Hoxe queremos ensinarvos unha peza moi especial para nós, o Muiño Rodicio, unha creación desenvolvida en colaboración con Sargadelos. É un proxecto moi significativo dentro da Atalanta, non só pola peza en sí, senón polo que representa traballar xunto a unha referencia histórica do deseño en Galicia. Rodicio nace como unha colaboración na que dende Atalanta realizamos toda a parte de madeira do muiño, integrando o noso oficio dentro dunha proposta compartida. A peza toma a súa inspiración dos antigos muiños que durante séculos formaron parte da paisaxe, do traballo e da cultura rural galega. Na peza, esa referencia non é só formal, senón tamén conceptual. Recupera a memoria deses obxectos vinculados á autosuficiencia, ao territorio e a unha forma de vida. O resultado é un muiño que une deseño, funcionalidade e carga simbólica. Dende Atalanta traballamos parte da madeira cos procesos e acabados propios do noso taller, coidando que a peza mantivese esa relación entre precisión, materialidade e uso. O corpo do muiño está realizado en madeira de freixo e rematado a man cun aceite ecolóxico apto para uso alimentario. Para nós foi especialmente importante a colaboración con Sargadelos porque forma parte dunha tradición de deseño cun enorme peso cultural e porque supón situar o oficio artesanal en conversación cun dos grandes símbolos do deseño galego. Rodicio resume moitas cousas que nos interesan: colaboración, cultura material, memoria, deseño contemporáneo e traballo con raíz. É un obxecto funcional, sí, pero tamén unha peza que fala de territorio, de legado e de como as tradicións poden seguir xerando deseño hoxe. E por todo iso é unha peza moi especial para nós.